o franquismo actúa como unha forza xenocida. Quere exterminar a todos aqueles en Galicia ou fora de Galicia, que queden claro que están no universo do Frente Popular. Os verdugos foron conscientes da magnitude do seu crime, non, das matanzas perpetradas precisamente dende o mesmo momento do golpe, e foron actuando en función deses condicionantes, incluso puidendo establecerse determinadas pautas de ocultación para tratar incluso de ocultar o rastro dos seus crimes. Que nós teñamos constancia, tampouco sabemos de que, ou a día de hoxe, pola documentación que existe, de que houbera mortes na illa de San Simón. Perplexos porque é a sede do Parlamento, é a sede da representación democrática en Galicia, e que a estas alturas pois se siga poñendo iso en cuestión. A verdade que indica que algo grave nos está a acontecer como pobo, non? O que pedimos, o primeiro de todo, é que nos aclaren pois este tipo de negativas a rectificar, que se desautoricen estas palabras, ou realmente que se poña en riba da mesa o que se pensa. Nós, evidentemente, o que expoñemos é que non hai dúbida ninguna, non hai debate histórico posible, e así o demostran os datos, así o demostran os acontecementos. Castelao é o home que nos fixo, que nos fai e que nos fará sempre mellores a todos. Benvidos, benvidas ao primeiro capítulo de A Ferida Aberta no 36, un podcast de Nuria López.